Querido diario, mamá estaba falando polo chat cun amigo da universidade e papá tiroulle o teléfono contra a parede. Mamá está buscando un emprego e atopou de camareira nun bar. Papá berroulle e díxolle que tiña que traballar na casa. Non puiden soportalo e pecheime no dormitorio. Querido diario, hoxe papá insultou a mamá por levar unha falda curta e bonita e ela púxose a chorar. Mamá foi como se non pasara nada, pero eu escoito todo. Hoxe meus pais pelexaron. Mamá estaba maquillándose fronte ao espello, como outras veces. Tiña o ollo morado. Eu pregunteille que lle pasa e ela dixo que se caera. Ela pensaba que eu non sei nada, pero eu escoitei todo. Querido diario, hoxe decidín salir deste inferno. Fun quen de armarme de valor, denunciar, buscar axuda e amosarme o mundo tal cual son. E ti, sé valente, sai da gaiola.